eu quero agradecer, ademais, tiña moito interés en estar aquí, e unha das razóns era poder agradecer, porque nos consta, e contaba o director a Fernando Rodríguez, a satisfacción da Consellería de Educación nos programas que ten de formación profesional dual, é dicir, rapaces e rapazas que están formándose nunha titulación en formación profesional e que ao mesmo tempo poden empezar a facer prácticas nas empresas, que isto é unha das empresas donde este sistema funciona mellor, e para funcionar mellor require do esforzo da Xunta de Galicia, pero sempre do esforzo da outra parte, da empresa, en convencerse de que as persoas que veñen aquí, dende o principio, poden ver isto como un proxecto donde formarse, donde traballar en moitos casos, e donde darse conta de que todo iso que aprende non é só teoría, ten unha trascendencia práctica e poden formar parte dende o principio desas empresas. E isto aquí funcionou moi ben, dende que se empezaron os programas de formación profesional dual con Lonza e a Xunta de Galicia, foron moitísimos rapaces e rapazas tamén aquí deste entorno que se formaron, e eu quería agradecerlo moitísimo, igual que esa decidida vocación por coller todo o talento dos centros directivos centros de ensino universitarios de Galicia, que en ciencias, como decía Fernando Rodríguez, son dun altísimo nivel e que todos aqueles que o desexen poden traballar aquilo que estudiaron en unha empresa de altísimo nivel como esta, sin ter que irse a outros lugares. Aquí, en Galicia, existe unha empresa como esta e outras que representan a posibilidade de facer cousas punteiras sin ter que salir a sitios moito máis lonxanos. Por lo tanto,